Supoño que se estades máis ou menos o día no mundo do manga anime veríades que recentemente moitas páxinas web pirata están a caer. Detrás de todo isto está maiormente a empresa Kakao, unha das máis grandes do mercado do manga e multimedia de Corea. Toda esta situación fíxome pensar. Tras máis de unha década de páxinas pirateando absolutamente todo o mercado xaponés existente, non houbo nunca moito problema de demandas coa piratería e, de repente, ca chegada neste lustro do boom da industria coreana, parece que todo este ecosistema comeza a tremer. As empresas coreanas veñen protestando sobre estes agravos económicos e perdas que sofren polo consumo de conteúdo ilegal. Nesta liña, vin tamén mangakas posicionarse sobre o tema, alejando que o consumo de arte ilegal está a facer que esmoreza a industria e os proxectos quebren. Mas aquí é cando entra a miña pregunta. Acaso non foi a piratería o motivo polo que o anime, manga e a cultura xaponesa chegaron até o momento colosal en que se encontra agora? Quero dicir, eu non creo que o que estamos a vivir sexa unha recesión por culpa do conteúdo pirata. Precisamente o que vemos é que se está a traballar nunha burbulla cunha cantidade desorbitada de persoal e capital grazas á popularidade que ten o manga anime tanto no propio mercado xaponés como no mercado occidental que recibe. Vamos pornos en situación. Até mediados da década de 2010, case non había anime nas grellas televisivas en comparación á animación norteamericana e europea. E, o pouco que había, tampouco teño a sensación de que a xente o percebese como un produto xaponés. Non sei se me explico. Cando a xente vía Dragon Ball nos primeiros anos do Xabarín, non creo que estivese pensando mira, isto de aquí é anime xaponés, como si acontece hoxe. A mediados da década que estamos a comentar, o fastío por unha cuestionável grella televisiva e o crecemento do acceso a internet leva a toda unha xeración a aumentar o consumo de conteúdo da rede drasticamente. Aquí foi onde comezou a medrar tamén esta plataforma en que estamos, YouTube, un sitio web que nos permitía ver gameplays dos xogos que amábamos, teorías de outros fans como nós e moito conteúdo con copyright, que hoxe sería imposible de presentar aquí. Os que le metes máis tempo aquí saberedelo. Entre estes presentábansenos aquí moitos animes licenciados e dobrados, así como outros fansubs. Vamos ver, que otaku con adolescencia na década pasada non viu algún anime no YouTube con unha calidade cuestionável e ás veces con episodios separados en partes para que non o tirasen. Eu, por exemplo, lembro ter disponíveis os 203 episodios de Katekyo Hitman Reborn e en varios canais para escoller en cal o ver, así como moitísimos máis animes. Aquí fraguouse esta primeira xeración de persoas que si tiñan unha consciencia de que estaban vendo un produto de orixe xaponesa, o que levou a esta xente a explorar outras expresións culturais xaponesas como o manga, o J-pop, os J-dramas, o cosplay, e que anos máis tarde crearía unha xeración de adultos con independencia económica que faría eventos de cultura xaponesa nos seus países ou colapsaría Xapón mediante o turismo masificado que fai que lugares dedicados ao anime como Akihabara ou Shibuya non sexan habitáveis para xente local. Mas ese é outro tema. Por onde ia? Sí. Esa visualización ilegal de manga e anime foi a que provocou un aumento tremendo das vendas do mercado xaponés en Occidente, xa que as persoas íanse chegando a esa arte e querían tela en físico. Isto dou pé a unha escena en que, por unha banda, a produción do manga anime no Xapón crecío dándolle a oportunidade de publicar as súas obras a moitas autorías que sen isto non terían a posibilidade e, por outra, en Occidente agromaron unha cantidade inmensa de importadoras de merchandising, empresas localizadoras de anime e, sobre todo, editoras especializadas na tradución do manga xaponés, que incluso levaría a querer emular o seu estilo, nascendo así o manga europeo. Entón, creo eu que o pretexto de piratear manga axuda a acabar con el cae polo seu propio peso cando ollamos para atrás na historia. Ademais, pensade un momento. As persoas que sexades habituais leitoras de manga ou visualizadoras de anime, se tiverdes que pagar todo o que consumides, faríadelo. Con case total certeza, a resposta é un claro non. E máis, se quer podedes facelo acaso. A cantidade de manga e anime licenciado que nos chega con respecto ao total que existe é unha parte
ínfima. Por non falar de todos os fandoms que están sustentados en base a xente que traduciu desinteresadamente as súas obras favoritas para poder partillar o seu interese por elas na súa lingua con outra xente. Claro, queda moi bonito chorar no abstracto con que non che compran a túa obra cando as únicas posibilidades que ofreces paralela son o xaponés e, se cadra, o inglés, cando hai moita xente tamén que non comprende estes idiomas ou simplemente prefire lelos na súa lingua propia. Outro factor que os mangakas que fan estas afirmacións tan categóricas creo que ignoran é o feito do caro que nos é o consumir manga de forma legal. Xa temos falado varias veces no canal da forma en que se distribúe o manga no Xapón. Por se non o sabedes, aló distribúense cunha periodicidade que costuma ser semanal unhas revistas agrupadas por temáticas. Teñamos, por exemplo, a Weekly Shonen Jump de Shueisha, unha revista semanal de temática shonen, ou sexa, anime xeralmente para mozos adolescentes, é a revista máis grande que hai. Nela é onde se publican obras como Dragon Ball, Naruto, Bleach, Hunter x Hunter, One Piece, Kimetsu no Yaiba e moitas máis. Estas revistas son impresas en papel de moi baixa calidade, prácticamente de ler e desbotar no momento, todo co obxectivo de abaratar custos e afianzar a lectura. Se facemos a conversión, o custo destas revistas sería inferior a 2 euros. Incluso agora que están a subir pola devaluación do yen. Dentro das revistas contamos con enquisas de popularidade que fan que as obras menos exitosas vexan interrompida a súa publicación. E as que máis teñen continúan até conseguiren a súa serialización exclusiva en forma de tomos ou tankobon, o formato para fans da obra que a queren preservar ou ler en máis calidade. É esta a edición que chega ao mercado occidental. Ademais, nela costuman incluir algún tipo de entrevista, declaracións do autor ou incentivo para que a compres. E así se mantén a roda que fai funcionar a industria do manga. Unha base de produtos baratos que permiten despois aparecer outros de máis diñeiro que son os que construen as grandes IPs. Mas esta teoría só se pode aplicar ao mercado xaponés, pois a base da pirámide, o consumo barato en Occidente non existe. É precisamente este rol o que ocupa aquí a piratería, como indicador de que é o que funciona e que é o que vai vender. Nos videoxogos acontece un pouco o mesmo que dicía antes, incluso de forma máis exagerada, se callar. Vimos aí nadiña como precisamente Toby Fox dicía que as súas obras, polo menos a curto prazo, non ian estar máis que en inglés e xaponés. Entón, como foi que Undertale fragou o seu éxito internacional? Pois, evidentemente, grazas aos fans que llo traduciron sen ver un euro para dúcias de linguas. En boa parte, o Toby debelle o seu éxito actual a xente que traballou gratuitamente para espallar a súa obra sen ningún tipo de interese. Todo isto que o levou a colaborar con marcas tan importantes como Pokémon. A piratería tamén lle permitiu a xogos como é o caso de Persona manter un certo fandom fora do Xapón, xa que mentre as empresas xaponesas non traducen ou non fan o esforzo ni sequer de distribuíren os seus produtos por pensar que non van funcionar por seren demasiado locais no noso mercado, os fans encárganse de manter vivas as comunidades coa piratería, deixando unhas ascuas das que despois nacen grandes éxitos de vendas e popularidade como foi Persona 5. Unha vez máis, que crédito ven os fans? Ningún. Por outra banda, tamén parece que é o mundo da piratería o único que entende o videoxogo como unha arte que se debe conservar. Vimos de ver recentemente como a apagón das stores de PSP e PS3 vai supor, a efectos legais, a perda de case 140 xogos. Creacións que van enterrar nun pozo virtual e non se van preocupar se algún deles era o teu xogo favorito ou un que che marcou de crianza. Claro moitos destes serán conservados grazas ao fandom e que, como todo patrimonio artístico, debe ser gardado, dignificado así o seu valor. Todos estes casos que nomean poden resumirse no caso de Level 5 e Yokai Watch 2, xogo que estaba a ser portado por fans, xa que a tenda da súa consola, a eShop da 3DS, cerrou. Aínda que comprares unha copia de segunda man de máis de 1000 euros, que é o prezo que está, non poderías ter a experiencia completa, debido a que dentro del había conteúdo de descarga por rede. E que fixo Level 5 ante isto? Evidentemente agradecer o traballo. Non. Dedicouse a ameazar con demandas mentres non dá ninguna alternativa real para xogalo. Nin sequera molestarse en sacar un xogo novo da franquía. En fin, este vídeo foi un pouco desquite ante as malas prácticas que están a cometer, na miña opinión, certas empresas, e que me produce unha raiva tremenda velo. Se ti non estás de acordo ca miña forma de velo, podes deixar os teus argumentos na caixa de comentarios. Estaré encantado de lerche. Se estás a favor, tamén me encantaría que o dixeses. Mas, até que fui por hoxe. Nos vémonos na seguinte.